As categorías inferiores de varios clubs do Barbanza comezan a adestrar estes días logo de varios meses parados como consecuencia da pandemia da Covid-19. A pesar deste inicio, as medidas sanitarias para garantir a seguridade dos rapaces son estritas. Máscara, distanciamento social ou hixiene son as máis primordiais. O uso da máscara, o distanciamento entre eles e a alta hixiene son tres das principais medidas do protocolo de varios conxuntos de fútbol da comarca que están a implantar os adestramentos das súas categorías inferiores. É o caso do Noia ou do Cidade de Ribeira, que comezan a adestrarse nas súas respectivas instalacións baixo estritas normas sanitarias e de seguridade para os rapaces. As medidas para eles comezan na entrada. Antes do acceso alí, todos eles deberán levar a máscara e guardar a distancia de seguridade. En este momento, cando os rapaces se lles toma a temperatura e onde deben botar o hidroxel nas mans. Ademais, unha vez dentro deberán sentarse no lugar indicado, sempre coa máscara posta e a dúas cadeiras do resto de compañeiros. No caso do Cidade de Ribeira, a súa intención é comezar cos adestramentos o vindeiro 5 de outubro. A categoría cadete será a primeira que o faga e o martes día 6 será a quenda dos infantís, seguidos dos benxamíns, o martes día 13 e a levín e prebenxamín comezarán o xoves día 15. O que está aínda pendiente de confirmación é a categoría xuvenil. O que é máis complicado é que comece a competición este ano, asunto que aínda está no aire e polo que a Federación Galega de Fútbol foi criticada por diversos clubs, pola falla de información ou mesmo polas exixencias pouco reais ou fora da realidade, segundo sinalan.